7:41 minutos da tarde, aquí seguimos e sodes moitas e moitos os avós que nos vedes todas as tardes. É menos mal que estades aí, porque a verdade é que, chico, poden con todo, Rocío? Dende logo. Temos superavós, temos superaboas, por poder, ata podedes manter con vida toda unha aldea, Home, e máis. Que sí. Falamos da Portela, aí na Lada, Temos a Valente e a Virtudes, 72 e 70 anos, e aí os tedes, nin xubilación nin gaitas, eles teñan as súas 4 vacas, cos seus becerriños, e oi, eles din, na Portela cada vez somos máis maiores, e isto hai que enchelo de vida, e nós encargámonos da nosa parte, aí tedes, non paran. Non paran, pero é que mira, Valente e Virtudes teñen un piso en Pontevedra, eles din, nin tolos marchamos á cidade, a nós da aldea non nos saca ninguén. Eles emigraron moi noviños a Alemanha, pero xa levan 50 anos vivindo aquí, entre a súa horta, entre as súas vacas, e din que nin soñado podían vivir tan felices como viven agora. Ela é Virtudes, ela é Valentín, e vou vos preguntar, que tal se vive aquí na aldea? Como reis. Gustache moito? Sí, pero hai que traballar, Tes fincas para limpiar, que hai que limpiar, estás en activo sempre. E ti botas algo de en falta das cidades? No. E aquí estades lle dando moita vida os xubilados á aldea. Algúns, que hai algúns que non salen nin da casa. Pero ti sí, non ti sales. Eu é ao contrario, eu non entro. Ti tes tamén outro hobby que son as vacas. Eso desde logo. E máis, non hai mellor cousa. Son miñas amigas, que eu chamo por elas e ven. Te vai coa rutina, todas as mañán vai tomar café e ver as vacas. Entón parece que está un pouco máis entretenido. E máis, a eles gustalle moito isto. E además, gracias a xente como a vos, as aldeas teñen vida. Bueno, algo ten. Cando hai animales, está todo limpio. Ahora ni quero os animales. Tiña unha mesa, eu lá puña unha mesa larguísima. E compraba unhas empanadas, e viño da casa, e unhas cervezas e refrescos, e puña eu aí, pagado por min. Eu tamén sempre tuve un cabalo, unha cousa ou outra, e ajustábame. É raro que eu coma algunha cousa, que sobre todo carne ou eso comprada. Tes tan boa saúde, non? Todo aí, controlas o que comes. De aquí. Que pasa má miseria nas cidades que nas aldeas? Porque creo que os que están nas aldeas que viven mellor e comen mellor. Tes un huevo, ainda tes unha ensalada ou ainda tes un algo para comer. Andaba na colocación de aluminio para onde me tocaba. Estuve en Madrid, estuve en Portugal, estuve onde me tocaba dele. E ti onde estuveches, emigrado? Alemania. E que tal por Alemania? De maravilla para min. Para min el país de las mil maravillas, daquela. Non tiñas morriña ou non? Non, que morriña. Eu, pola culpa da morriña, marchei. Pola morriña dos cartos. Eu tamén me encantou estar ali. Encontraches vos en Alemania, como foi ese romance? Foi por un irmán meu que vivía ali ao lado da nai dele. Un día levou a miña casa a irmán deste, e despois a irmán levou no eiro. Estaba desde onde tiñades que estar, Ahora aquí, cantos anos xa? 50. Xa os fixo en diciembre. E queredes darvos un bico para a televisión? Oi, deu un bico. Pero o bico non lle dou a televisión, teño que dar ela. Pero para a televisión. Bravo, que bonito.